na festa e agora se achega o festival. Ti colles as garrafas que eu xa levo o meu djembe. Buscamos moita farra, queremos rock and roll. Segunda fin de semana de setembro, chove na Galiza, Poetarras. Estamos aquí en Vilanova nun festival que vai encher de música a comarca. Estamos, vai nos lo decir o noso amigo, no festival Rock in Milán, Rock in Milán. All his flames having hair. And the crafty wits, the bee will grill his head. Watch the seven stop to see them not cut her hand. Hey, hey, the good intention. Hey, hey, and the way you say it. Hey, hey, and the big temptation, yeah. And the people say, clap your hands, history will tell. You're the river, the heart is hell. Like novel skin that the evil tinker. And so many heads made a scoffing step ahead. As the devil stopped to see them not clap her hand. Estamos aquí con Los Limones, que están presentándose un nuevo tema en directo de apoyo al Partido Popular. ¿Qué tal? Galicia sí, Galicia sí, Galicia sí, Galicia sí. Más barata. Muchas gracias, Feijóo. Gracias. Gracias, Alberto. Por cierto, había que pagar bastante, ¿eh? Nos vemos en el Gran Hotel. Ha sido un placer trabajar para ti, Alberto. ¿Entiendes en gallego cuando te hablo, Alberto? Ahora te hablo en gallego, no. Ahora Sí, pode, aquí pode. Sí que ahora que está a cámara encendida, sí. Sí. Bueno, bon, eu quero saludar a Alberto. Suerte, Alberto, suerte. Vas a arrasar. Suerte, Alberto. Suerte, Alberto. Suerte. Yo follo moito gallego, yo follo moito gallego. Vacas a rúa, o leite continúa. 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 Bueno, realmente, aparte de tocar como Los Limones de día, de noche son ultracans. Entendedes mirando como son e como se comportan, polo que Fran Amil non está aquí, non quere participar con eles nesta entrevista, porque é unha persoa decente. Non o avisamos, non é por outro motivo. Foi para o hotel a dormir xa. Sí, estaban gallumbos aí antes correteando, é verdade. Tocou en gallumbos o... Ten pernas de futbolista, xogou no Deportivo de cando era joven, porque todo o mundo ten un pasado oscuro. Era líbero, pero apuntaba maneiras, pero era demasiado amarrón. Pois aí, quedades cun temiña entón do libro do Depor e os tres secuaces que leva ao seu redor, ultracans no Rock in Milán. Vota Alberto, Feijóo, vota Pepe. Bota.
Muy bien montado el festival, la organización y tal, muy currado también. Había uno que estaba de cumpleaños, que lo dijeron varias veces, que creo que se llamaba David. Antes de empezar, unha das persoas que máis peso e máis responsabilidade ten en este festival, unha das persoas que máis currou para levar isto adiante, que máis ilusión puxo, xunto con moitos compañeiros e compañeiras, claro está, é David. E quero pedir para David un berro moi forte. ¡Máis forte! Porque ademais de todo, hoxe David está de cumpleanos. Así que dende aquí arriba e dende aí abaixo, ¡parabéns, David! Porque me siento sucio, porque tengo los calzoncillos en la mano. Pues huelo bien, huelo a nenuco. Me acabo de duchar y esta ducha después de ayer siento muy bien. Pues la verdad muy bien. No vine con unas expectativas muy altas, pero me llevo un muy buen recuerdo. La verdad, lo pasé de puta madre. Estamos aquí con Manuel Camaño cun pie de micro que imos facer unha entrevista ao ser musical, pero 100%. Nada, acaba de baixar ahora mismo os Camaño, acaban de baixar do escenario aquí do Rock in Vila. Bueno, que tal? Como prestou o que o concerto? Sí, moi ben. A verdad estuvo de puta madre. Tuvemos aí un par de problemas técnicos, pero... Sí, con a batería, non? O problema con a batería. Sí, escapaba o bombo correndo, e de feito estaba así cantando e pasou Antonio, así adiantome pola dereita. Ti tamén escapaches, ti tamén estiveches polo medio do público cantando, sempre saes, pero hoxe casi non volvías, Sí, hoxe, bueno, precisamente para, digamos, suplir non, pero para reforzar non esa falta que houbo así de uns momentos de música, por dixen, esta é a miña, e boteime ao público porque, bueno, con tal de escapar dos Camaño... Mira, o que estamos mirando, xa temos un pouco esa mesma pregunta antes con Gabri, esa reflexión. Estás tocando mogollón de grupos no verán, estás tocando mogollón, pero claro, non hai material novo, non? Cando hai un disco novo de Camaño, porque todos os grupos din, bueno, a ver se despois do verán, porque claro, agora mesmo é inviable, non? Pensar en meterse a gravar algo agora mesmo, ou si, ou estades gravando. A ver, gravar non, o que a nosa idea, sí, temos xa como 3 temas novos ou así, pero a nosa idea sería a partir de xaneiro pensar xa na grabación. O pasa que desta vez igual, bueno, estamos pensando aí facer un formato máis longo por probar simplemente, a ver como nos sai, que nós somos grandes defensores do formato corto e igual esta vez nos metemos a algo máis así máis minutos. Panchera. E onde se faría iso? Porque a última vez estivestes grabando fora, non? Ou en Jánome, estivestes fora de ahora non me acordo se fora a Londres ou fora... No, en Xixón. Ah, en Xixón. Sí, gravamos... Non en Londres, pero bueno. Non é tan fora. Pero frío vai tamén. Sí, no, pero a verdade, Xixón, bueno, o estudio este gustanos moito, pero aparte de que ali comese moi ben. Cabracho, sidrina e tal. A ver, nós estamos encantados co estudio este, con Circo Perrotti. Tamén falamos igual de atrevernos a outras historias, de probar noutros sitios, pero bueno, polo de agora son conversacións no aire, entonces non che pode dicir tampouco onde vamos gravar porque tampouco temos nos concretado. Claro, porque para un grupo como a vos, quero decir, o son de Familia Camaño é un son peculiar, un son moi identificable, e iso conseguiuse, por exemplo, moito neste estudio. Claro, cambiar tamén corres ese risco. Efectivamente, o único que temos claro é que gravemos onde gravemos, vamos a gravar nun estudo analóxico. Eso témolo clarísimo. O pasa que sí que igual desta vez non quedamos encantados dos dous, eu incluso máis con este último, pero igual falámoslo por encima, igual sí que probar outras cousas novas ou outro produtor novo ou así, alguén que lle dé unha volta ao noso son, non sei, estámoslo sopesando. Jorge é o que nos grava, sempre a mellor opción.
Pero bueno, hai que probar de todo. É como que ten unha moza e di, deixámonos tal, e despois anda por aí e por volve, eu que sei eu. Unha moza, un mozo, do que gostes, eso está claro. É unha cousa que non vai haber son trases novos, non? Os trases que tedes agora levan pouco tempo, non? Entón, No. Teñen percorrido, non? A historia é, cada vez que gravemos unha cousa... Sí, esa é a idea. Pero bueno, vamos a ver... Estas camisas xa están bastante labradas, temos que meter... Bueno, pois casi máis nada, mentre esperamos polo traballo novo, aproveitade para gozar das camisas e da música dos Camaño, aquí hoxe vivo en Vilanova de Arousa, no Rock in Vila. E para unha vez que saes do ensaio e andas a hostias andas cara atrás. E para unha vez que saes do ensaio foi todo ben pero tes malestar. Levas mil e unha noite sen dormir. E eu só non estou enfermo de verdad. Estou vendo que o chequeo vai dar mal. Xa me coñeces, son así cando se fala de sair. Gustaríame saber dicir que non, vamos. E para unha vez que saes do ensaio e andas a hostias andas cara atrás. E para unha vez que saes do ensaio foi todo ben pero tes ansiedade. Levas mil e unha noite sen dormir. Teño sono, estou enfermo, déixame en paz. E de vos que vaya ben, que máis vos dá. Xa me coñeces, son así cando se fala de sair. Gustaríame saber dicir que non. Vamos por esta banda a bailar. Os domingos dame noxo se recordo que pasou. Entre vasos e pitillos declareime, enfadeime sen razón. E para unha vez que saes do ensaio andas a hostias andas cara atrás. E para unha vez que saes do ensaio foi todo ben pero tes ansiedade. E para unha vez que saes do ensaio vai. E para unha vez que saes do ensaio vai. Gracias. Non me vou baixar daqui. Ben, temos aquí o David, máis o Nolo e o Davy, tres dos organizadores do Rock in Vila, que chega esta na súa terceira edición. E bueno, xa estamos na segunda xornada do sábado, xa inda queda música, pero bueno, xa leva moito andado. Que tal? Que tal? Como vai indo? Como foi o festival, vaya? Pois nada, aquí estamos no último concerto xa, pegajosos, sudorosos e con un mes moi intenso ás costas, sin dormir e tal, pero mereceu a pena, penso eu. É o primeiro ano que pasades, cambiades de agosto para setembro e de entre semana para venres e sábado. Por que? Por que o cambio? Pois eu creo que é porque pouquiños fines libres, sinceramente, na miña opinión, poucos fines libres quedaban. O sea, somos xente que pasamos todo inverno estudiando, currando eso, o maior de nós que terá 24 anos, 25 anos. Maior, sabes? Entón, estudios tal cual, as ideas van desde xa, pero hai de ter tempo a poñernos a facer as cousas medianamente ben, pois é máis jodido. Pero pensades que... De junio, julio. Pensades que... Quero dicir, porque ainda falábamos onte, non me acordo, non me digades con quen, si con algún dos grupos, que decía, pois eu non sei se haberá máis xente, mellor un miércoles ou un xoves de agosto, que un venres ou un sábado de setembro. Vos, que fixetes o cambio, como, que parece? Si, a xente respondeu ben, xente había onte, pero... É posible eso. En agosto a xente ten máis ganas de troula, chega setiembre e digo, hai que poñerse as pilas, que o verán xa pasou. Sabes? Pero tamén quixemos aproveitar aí os días antes do curso que está a xente como off
déxame apurar o último día para ir de festa e tal, e despois xa apoio os codos, que nunca é así, pero eu polo menos faría así. Entón pensamos un pouco neso. Aparte que en agosto sempre nos chovía un pouco, non moito, pero sempre nos chovía. Cambiámoslo a septiembre para ver se había suerte así, Choveu un pouquiño tamén, pero... Algo de poalla. Parece que estamos afiliados á chuvia, pero non nos importa moito. Despois unha cousa que nos chamou a atención do festival, mirando o cartel, é que un cartel moi ecléctico, como lle din, quero dicir, dende o hip hop, grupos máis típicos do festival, como pode ser daqui da Ría, metal, un grupo de metal como Desequilibrio e Raro Velo. Iso entendo que é intencionado, quero dicir, quixestes tocar moitos estilos, non? E que pense de todo. Sí, quixemos eso, grupos que cadrasen na mesma filosofía, que pegasen ben, pero que ainda así fosen circulando por varios estilos e que chamasen a diferentes tipos de público tamén. Bueno, ainda non acabou, estamos co último grupo aí, Tractor Troy no escenario, pero vai haber continuidade, quero dicir, non quedastes empufados este ano, non? Vai haber cuarta edición do Rock in Vila ou non? Se eles non queren facelo, fago eu. Traigo os terribles da Arousa e Lume. Bueno, pois xa sabedes, inda que sea ou non lo só cos terribles da Arousa, vai haber cuarta edición do Rock in Vila. E aquí quedamos soando o último grupo en Vilanova da Arousa, festivalazo para acabar o verán. Genial, increíble. Pues de aquí de Ría, obviamente. De aquí de Ría, claro, son de mi tierra, yo vengo ahí por ellos. Para los grupos que vinieron, vino poca gente, la verdad. Se debería haber llenado más, la verdad. Bueno, eu son testigo anónimo e digo que o festival este tipo de Putanai non había moitísima xente, pero a xente que había era de moi bo rollo. E bueno, imos repetir seguro o ano que ven. Estamos aquí co Gabri de aquí da Ría, que están a piques de subir o escenario do Rock in Vila aquí en Vilanova da Arousa. A última vez falamos con eles foi o ano pasado, lembras, Gabi? Foi no Rapper, penso. Tiñades aí grabado, recén grabado directo dos Revenidas, que agora convertiuse no de Cuncas e de Mar, este disco en directo, non? Como, que tal, como funcionou, bueno, aparte do que o directo en sí, o disco e tal, a xente que resposta deu? A verdad que foi un ano super intenso, non o sabíamos que iba a ser así, porque, como moita xente xa sabe, foi un rollo moi improvisado, non? Saiu no propio verán, vamos a gravar un disco, bueno, vamos a gravar un concerto, e despois de repente era un disco con DVD, bueno, foi saindo. E o ano este foi moi cañero porque, claro, estivemos presentando, estivemos tocando por toda a península, Francia, na Galiza un montón, claro, e bueno, pois de repente estamos en roda de concertos outra vez, metidos aí en ese rollo, e non nos podemos queixar, a verdad que todo Dios, aparte, digamos que, pois, ao ser un disco en directo, xa sabe o que vai haber no concerto, xa saben casi que canción vai despois, porque estamos respetando eso bastante, e sí que mola, porque todo Dios sabe o que ven, sabe o que hai, veñen a bailar, a cantar, e a sensación é de increchendo, como sempre, con xente super conectada, o sea que balance positivísimo, moi contento. A verdade é que nos ainda, bueno, eu personalmente estive mirando vos outro día en Cangas nas festas do Cristo, que foi un Cristo guapo, concerto bo, e o que me quedei, a verdade é que levaba tempo sin mirar vos o que de público mirando o concerto inteiro, e o que máis me chamou a atención de mirar todo o concerto foi a versión de Escacha, que a verdade é que pasábame desapercibida no medio de todo o rollo e prestou moito, mola, Escacha é un grupo que claro que mola versionar. Claro que mola, claro que mola. Digamos que aparte dunha versión de verdad, desas de era que o que nos escoitábamos cando éramos pequenos, tío, sabes? Ou tampouco tan pequenos, bueno, sí, dende pequenos. Na época do instituto e tal. Antes, eu descubrín a Escacha en Barcelona, aí, un piso dun primo meu, que era maior que a min e tiña unha cinta do Sempre Ceibes, tío, imagínate, non? Entón, claro, eso é unha canción nosa, é unha canción que está interiorizada e que, o sea, un grupo, digamos, que está interiorizado e que para nós é importantísimo, entón, pois surdiu un día por un homenaxe que se fixo e tal, surdiu facer esta versión aparte adaptada, no, co rollo dos specials, un pouco aí presente, unha mensaxe para Escacha, no? E está hoxe en día está metida no repertorio e mola porque moita peña non os coñece a raíz de eso,
acaban investigando un pouco do pasado do punk rock de aquí, pasado bastante recente, ademais, pero moita xente nova igual non os coñecía. A ver, Vilanova, cargamos, ¿vale? La última sirena ya ha sonado. Viejas chimeneas no echan humo. Los rumores que se oían eran ciertos, te han echado. La empresa cierra y tú te quedas colgado. Cuando nada se ha conseguido, ya la lucha habéis decidido. Vas a echarle 2 ovarios, pero no vas a faltar por los tuyos. Tú vas a luchar. ¡Vámonos, vámonos, vámonos! Hablando nada se ha conseguido. Ir a la lucha habéis decidido. Pueblo unido en la calle, Vilanova. Adelante. Odio, mentiras, fuego en las barricadas. Que cierran las calles pero abren los caminos. Piedras y ponchos, caras encapuchadas. Que nadie decida hoy por ti. Porque vos tedes a sorte, porque é unha sorte de chegar de mogollón a xente nova, porque os miras nos concertos e aí está esa xente, claro, xente que ten ahora 20 anos, escacha, pois sempre ceibes, imagínate, de ser do ano 90 ou así. Entón, claro, que está super guai que coñezan os grupos a través de vos. Bueno, pero que non somos eso, decir, si falamos sempre da memoria, manter viva a memoria, no? De saber de onde vimos, para saber quen somos, pois daqui de Ría, bueno, Escacha é un nome dun grupo, é un grupo que nos influenciou moito, hai moitos máis, obviamente, pero ese tal vez, pois mira, o Esteban, o cantante de Escacha, é de Camus, de Nigrán. Eu cando descubrín eso, pois foi como, joder, claro, todos podemos expresarnos, subir aí, cantar. Para min foi moi importante, ¿no? Entón, bueno, é unha alegría, aparte, ver eso, que vas transmitindo o que eu mamei, o que nos mamamos se vai transmitindo a peña que igual non os coñecía, eso mola moito. Pois a verdade que sí. Bueno, está este disco directo do ano pasado, o anterior, se non me engano, foi a regrabación, no, de Utopías Emerxentes, non? Para, bueno, para solidaridade cos presos e tal. Material novo para cando? Xa cando falamos en reuniones hai un par de anos, decías, non me vou mollar, que igual non sae. E agora a pregunta volve. Xa mo cheiraba eu que isto iba a ser así. Mira, o ano pasado precisamente estábamos metidos no medio do verán, que parece un pouco raro porque cando máis movimento hai e tal, pero tamén é cando estábamos con máis tempo libre. Estábamos metidos xa cos temas novos, con todo eso, empezando a pensar en gravar, o sea, entrar ao estudio. E de repente nos entrou aí o disco en directo por un lado e pasou un ano, tío. E as cancións siguen aí, o sea, así, e avanzamos este ano, de vez en cuando nos entra rollo, oye, tío, que estamos facendo os temas, pero tamén chegou un día no que dixemos, non temos jefe, O sea, que vamos aquí a apretar, si estamos tocando mogollón, estamos tendo a nosa vida, despois hai un fin de semana, índonos a Alicante, a Barcelona, non sei que. Tampouco sae frescos e tal, entón está aí, e agora de novo está o plan xa de sacar algo e gravar, temos 4 ou 5 cancións listas para gravar, 10 ou 12 bocetos interesantes, pero seguimos sin por data, o sea, somos así, tío, somos así. E non probades eses temas novos, de momento non entran no directo aínda, non? Eso é top secret, digamos, non se van, non así de rodar antes de gravarlos, non van sair no disco, non? Non, creo que non, igual, despois sí, xa sabes, eu te digo unha cousa un ano, son como un político, o ano seguinte digo che outro, pero por sinceridade, realmente. No, por ahora no sé, ahora nos dá un pouco de medo igual sacar cancións descoñecidas, preferimos gravalas, que a peña se escoite, a ver se lle molan ou non, e despois veñen a vernos, se queren. Ben, pois xa sabedes, mentre estamos esperando por estes temas que van gravar daqui da Ría, quedades, temos que agardar e temos que quedarnos con un temiña de Cuncas e de Mar ao vivo, aquí dentro Valmiño, o Salnés, daqui da Ría, no Rock in Vila. Historias dunha terra. E de mar, que xuntas coñecemos nas voltas que a música nos dá.
Rafiñas familia, un placer. Sempre daqui da Ría, sempre Vilanova. Xente, arriba, o que non se deu, será agora, vamos aí. Orgullosos do noso, orgullosos da nosa terra, e arriba Vilanova. Baixar da furgoneta, no cabo de Ortegal, letrando aquel bello poema, xusto antes de tocar. Un novierto galego, coa xente do lugar, seamos xuntos nas Valloza, na noite de San Xoán. Verbas de mariñeiro, na praia de Maso. Revolta no Berbés, mantendo Vigo en pé. Cidade proletaria, historias dunha terra de nunca se levar, que xuntos coñecemos nas voltas que a música nos dá. Camiñar, facer camiño, escoitar, aprender e compartir. Con barro, loitando contra o mar, ou as gamelas de Ares que nunca naufragarán. Na toda da enchaitada, un frío que nin Dios, e un resistencia en Monte Alto, unha nova ocupación. Vencer no Carballiño, como sempre ser un can, ir dentro que quera Iñaki, a golpes de rock and roll. A mocidade activa, do noso Valdeñón. Historias dunha terra de nunca se levar, que xuntos coñecemos nas voltas que a música nos dá. En facer camiño, escoitar, aprender e compartir. Facendo un camiño, andar nas voltas que a música nos dá. Para amizade, xente feibe, como vento, ou as ondas do mar, un vento rebelde que vende. Non sei agora, nos meamos furacán. E agora que sone a música da colectividade, coas súas historias de nunca se cidade e mar. Son a terra do Miño, Río Torto, Pardiñas, Cangas, Ordes, Mouro, Baselle, Monte Alto, Monte Ferro, Rubén. A nosa música é do povo, e é para o povo. Historias dunha terra que nunca se levar, que xuntos coñecemos nas voltas que a música nos dá. Camiñar, e facer camiño, escoitar, aprender e compartir. Historias dunha terra que nunca se levar, que xuntos coñecemos nas voltas que a música nos dá. Camiñar, e facer camiño, escoitar, aprender e compartir. Con todos e con todas, Rafiñas ata sempre. Este Rock in Ría potente, sempre Rock in Ría, sempre daqui da Ría, a tope. Galiza Feibe, poder, Rafiñas familia. Que se escoiten nosos perros, arriba. O estranxeiro. Estamos moi ben, tío. Realmente estuvo de puta nai, Socran molou moitísimo. Ti que tal os pesaches? Ben, ben. Mira, este que está aquí dormindo, se que o pasou ben. Mira, ahí está. El festival de la noche muy bien. Para mí los que más animaron fueron de aquí de Ría y Familia Camaño, que fueron los que fuimos a ver enteros. Y a mí... Los demás nada. Seguimos no Rock in Vila aquí en Vilanova de Arousa. Estamos co Santino, co Socran, co Croma e máis co Ría, que veñen de dar o seu concerto aquí, bueno, o Socran e compaña.
Un festival variado, non? Socran, quero decir, vai haber metal ao final de todo, daqui da ría, ti, é raro en un día mirar tanta variación de grupos, eso tamén presta, non? Sí, é raro, pero en realidade eu creo, creo que en Galicia os festivais soen ser así bastante variadetes, ¿no? O sea, igual falta un pouco de música electrónica, ¿no? Xa se queixou tamén a xente do metal, e é certo, non? A electrónica, o metal, incluso o hip hop ten oco, pero non ten... Hai estilos máis festivaleiros, non? E outros que vos chaman un pouco menos, ou non? Pode haber momento de protestar, que nos chamen, non? Hai de todo, pero, bueno, penso que cada vez hai máis apertura, pero creo que debería haberla máis e darlle chance a todas as músicas que saen, que estáse facendo cousas interesantes en distintos estilos, e, joder, parece que, eu que sei, aquí costa un pouco, ¿no? Costa un pouco introducir outros rollos que ao mellor non están tan extendidos, ¿no? Que non hai tanto público, pero que en outros sitios, o mellor, ¿no? É que igual un pouco o do público, xa tamén falábamoslo antes, o problema é ese, quero dicir, como os festivais son todos gestionados e realmente viven da barra, ao final hai moitos organizadores que din sota cabalo rei, vou os que meten peña porque outro é... Vamos a tiro fijo, sí, pero eu creo que o futuro está por crear, por manter unha liña, sabes, ti se tes un criterio claro de liña de festival, o sea, un criterio musical no que no teu festival vas a meter vos grupos, boa música, o público, ao final, a largo plazo, confía no criterio dos que montan o festival. Hai exemplos, non? Eu que sei, mira o Sinsal, por exemplo, aparte do bo sitio que teñen, non? Que xa é privilexiado, pero o cartel non se coñece. A xente vai porque sabe que siguen unha liña, etcétera, non? E ao final, eso vale moito, creo. Tamén pasa en certos festivais, pasa moito no folk, por exemplo. Festival folk, estou pensando eu no de Vilariño, en Pardiñas, en Zas. Claro, son festivais que levan algúns 30 e pico anos. A xente vai a Pardiñas, non vai a mirar a X, esa é a liña, non? O sea, eu que creo é, por un lado, por un lado, que me parece importante, en Galicia, digo, que temos unhas localizacións que temos un puto paraíso de país, entón hai que explotar, por un lado, eso. O sitio onde faz o festival é super importante e despois o criterio do festival. Con esas dúas máximas, así, increcendo cada ano, sabes? Pero de todas maneiras, algo máis de electrónica tiña que haber, non, Croma? Algo máis de electrónica tiña que haber. Vou a decir eu, non, un poquinho máis de electrónica a veces se bota un pouco de menos, non? Non podemos ser moi talibanes tampouco e decir, oye, yo soy de esto. Hai dous tipos de música, unha é a boa e outra é a mala, non? Entonces, como a música son matemáticas, non nos vamos a poñer agora moi tremendistas. Hai música electrónica de puta nai, como a que eu fago, escoitade cromamusic.com. Publicidade. E despois, pois, se bota un pouco de menos esa variedade, non? Sabes? Camiñar un pouquiño cara ao eclecticismo, non? Cara ao eclecticismo sonoro, pois, escoitar que hoxe en día eu creo que a xente ten que olvidarse xa dos clichés e de todas esas cousas que... Me acordo, non, cando éramos chavales e éramos os rapeiros, nós éramos os rapeiros, non? Despois estábamos os heavies do Piñeiro e estábamos tal. Eu creo que eso hai que abandonar un pouco toda esa tontería, xa, sabes? Eu podo pasalo moi ben en calquer ambiente, en calquer tipo de evento, en calquer tipo de espectáculo e teño unha ventaxa con toda esa peña que o mellor é un pouco máis talibán e solo escoita, pois, metal, vale? Pois, mira, pois eu podo escoitar reggae, metal, pasalo ben contigo, con tus colegas, con os colegas de tus colegas. Eso é o bonito, non? E cara eso donde deberíamos de camiñar, cara ao eclecticismo. Moi ben. Que ben lle quedou, si fala ben, Croma fala ben, fai boa música e fala ben tamén. Bueno, pois eu vou preguntar, que dixeche, porque sí que había, que decir, hubo unha época que sí que hubo máis festivais de electrónica. Eu son do Morrazo, por exemplo. No Morrazo había o que facían na praia en Areacova, de Jesito del Bueno, había locais que programaban, e agora parece que hubo un baixón, non? Que a peña se queimou porque os promotores os promotores queimaron a peña. Eu creo que os promotores teñen tamén unha importancia que a veces non se lle dá, non? E é de culturizar tamén o público, porque o público, el como dominicano está moi bien, sabes? Pero, claro, hai outros mundos dentro deste mundo, non? A orquesta das peleas. Si non
si non conocen eses mundos, sabes? Non vamos a quedar como dominicanos, e a juventud que baila a música dos meus abuelos me parece un pouco... nos entendemos. Sí, a verdade que sí. Ben, Socran, falamos contigo, penso que a última vez foi no Festival da Liberdade, tamén na Candeloria do ano pasado, pasou o ano e pico, co traballo en solitario por aí rulando, como foi este tempo para a banda? Pois moi ben, cada vez vamos rodando máis o proxecto tal, con Santino, agora incorporou Ría nos coros tamén, que tamén se fai algún tema tal. Tamén está Croma, que bueno, hoxe ven sustituindo a Mou, porque Mou pues non puido vir, pero él está aí na retaguardia. É do equipo tamén. É o que controlaba os aparatos, sabes? Pero vaya, que cada vez vai máis rodado, penso que o temos máis rodadiño, fomos facendo temas máis desde cero tamén, porque eu saquei o disco, e no disco foi feito desde o prisma rap, digamos, sabes? Vale, no disco participa Santino en algúns temas, pero non en todos, collimos o repertorio, destrujámolo, aportando sempre Santino, metendo guitarras en todas as cancións, tal, e facendo arreglos, facendo versións dos temas do disco. Entón cada vez vai máis redondo, máis redondiño, non? De licor, mandíbulas fornidas musculosas, de tanto tiro hablando, pupilas dilatadas como un sol, pupilas de alfileres que se mueven, grande turre o vento, bellos besos rindes de clase, músculos inertes en parálisis, poder de toda quieta, caras que se van quedando tics, rostros que marchitan como las flores en pequeñas macetas, en pequeñas macetas. Rock and roll, rock and roll, rock and roll, rock and roll, rock and roll. Tripes que se suben las cabezas tiempo después. Delirium trenes en gota de alcohol. Tabiques torcidos, narices con estrabismo. MDMA y todos los vasos do garito. Escuridade, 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 escuridade. O proxecto aséntase, non? Entón, a verdade que a guitarra de Santino sí que presta mogollón en directo. Eu, a ver, tampouco... A mí se me gustou o rap e o hip hop, pero é certo que hai moita xente que lle entra moito máis. Quer dicir, ver un tipo ou dúas persoas rapeando cunha base no parece que non lle entra e metes unha guitarra polo medio, que vaya, que xa o que facía Public Enemy con Anthrax hai mogollón de anos, que foi un cruce de cables para moita xente, pero tamén marcar unha liña, no, a seguir, e ao final chegas como máis peña, sí. Sí, a ver, eu creo que, o sea, non é por unha cuestión estética, é por estética iso, non? Tamén é certo que tamén é estética no escenario, non? Pero por unha cuestión de dinámica. Non é o mismo que as guitarras vayan grabadas que Santino este dando o sentimento aí no momento, sabes? Igual que cando metemos sintes en directo non é igual que vaya programado, sabes? O sea, ver que ele está metendo sintes en directo, o Mou cando está Mou, pois é diferente, non? Eso gaña. Hai que romper barreras, romper clichés e ao final... O sea, o hip hop o que ten, o que distido das bases, que a mí tamén, eu, o sea, vexo a un grupo de rap con un DJ, dous MCs ou un MC ou 4 os que sean, e me flipa, o sea, me pode facer sentir tanto como se van con unha banda ou moito máis, sabes? Isto non quer decir, pero nós o que buscamos é que a dinámica da música pois medre e que sea máis rico, non? É o que estamos intentando e tamén o aporte de Santino é que el ten as súas influencias tamén tal, e tendemos hacia un rap and roll que lle chamamos nós, sabes? Que a mí me mola, a él tamén lle mola, o sea, lle mola o rock and roll, pero lle mola o rap, entón, pois
Bueno, entón, proxecto asentado, futuro que? Que vai haber disco novo, vai seguir traballando con este, xa tocases por aí, pero bueno, ainda ten percorrido como? Sí, agora, de feito, bueno, fomos seleccionados para o circuito GPS, girando por salas a nivel estatal e tal, e vamos a invadir España agora. Fai falta que os invada. A partir de outubro, pois estaremos xirando por España. Ainda están as datas por pechar das cidades e tal, pero sabemos que vamos a estar en Barcelona, en Sevilla, en San Sebastián, e non me acordo máis, pero mínimo 6 bolos por fora de Galicia vamos facer. E que esperades? Que esperades que, quero dicir, o hip hop, o rap and roll, ten moita mensaxe, ten moita, claro, hai moita palabra, o feito de ir a facelo en galego fora, como ves? Quero dicir, porque, por exemplo, daqui da Ría diche que eles, as cancións que máis a xente se apoia fora son as que cantan en galego, precisamente, non? Que esperades vos, non? Un grupo de hip hop, ti tes aí dos con Dios que te criu, funciona, non? A ver, a música é música, si un tema é un temazo, pois eu penso que dá igual no que sea, que funciona. Agora, está claro que no Estado español pois hai sitios nos que hai maior receptividade a outras linguas que en outros sitios, ou tipos de público, non? Donde nas comunidades nas que son bilingües, pois hai unha maior receptividade a grupos nos que cantan en linguas que non é o castelán, non? Por outra parte, tamén pode funcionar en calquer lado, non? Pero non sei, nós non lle temos medo, facemos a nosa mierda e a quen lle guste ben, a que non. Está claro que tamén, por outra parte, o tema do idioma, pois sobre todo no rap, pois sí que certa barreira que non te estén comprendendo ben todo o que dis, que non te estén entendendo, pois non lle chega igual, o que eu digo non te pode chegar a ti igual que a un notas de Valladolid que non se entera do que digo. Pero a música é música, se o tío lle mola o que estamos facendo, pois se molestará, se quere, en mirar as letras, que carallo estamos dicindo. Está claro que de feito escoitamos rap en inglés, eu lembro rap en vasco, Selecta Colectivoa, que non sabías nada do que decían e molaban as cancións. Idiomas, últimamente estou escoitando moito algúns grupos en italiano que me flipa e entendo mellor, pois, como pode entender un español a un galego, non? Me flipa, eu que sei, creo que é eso, tío, pois se che gusta, se unha canción está ben, pois está ben, xa está, sabes? Dime, Ría. Nada, que decía que mogollón de peña no que é o rap estatal que empezou escoitando rap en inglés, o sea, prácticamente todo Cristo. Seguramente habrá chavales que naceron fai pouco que empezaron escoitando rap en castelán ou tal, claro, exactamente, o sea, os pioneiros, toda esta merda ven dali, vamos a ver. Entonces, pois, teño visto festivais con grupos cantando rock, o sea, o rock radical vasco, en castelán, en euskera e tal, e estar petaos. Sabes, teño visto a peña en inglés a tope, sabes? Galego, vale, non é tan coñecido ainda fora, pero chegará un momento que sí. No ámbito tamén lusófono, digamos, que aí tamén pode ter moita difusión, porque o rollo de Portugal, Brasil e tal, é unha ventá que pode estar aí aberta, entonces, pois... Iba precisamente preguntarvos iso, non? Que, quero dicir, claro, o sea, vivimos no estado que vivimos, entón as giras estatais, ojeando por salas, o que che ofrece a oportunidade, que está de puta madre, de ir a tocar a Barcelona, a Valladolid e tal, pero igual que onde sí que había moito máis camiños aberto, non? Era máis fácil entrar, igual era pois en Portugal, no Brasil, non? Pero iso, sin embargo, de momento non se fai. Bueno, sí que é certo que a xente de Vigo, por exemplo, colaborou, non? A xente do hip hop de Vigo, coa xente do Porto, pero non chegou a callar de todo iso, non? Sí, a ver, eu creo que en Portugal, outro día que estuvemos en Salvaterra no Festival da Poesía do Condado, falaba con un dos organizadores, con Xocas. En Portugal pasa un pouco o que pasa se te vas a Valladolid, por poñer un exemplo. Un grupo castelán falante ven a Galicia e hai unha receptividade. Un grupo de rap X que canta en castelán ven a Galicia e hai unha receptividade. Un grupo que canta en galego vai a unha zona castelán falante e non hai a mesma receptividade. Bueno, pois en Portugal
pasa o mismo. É por unha cuestión de preada, que chamo eu, de vagancia, sabe? A xente quere o fácil, tío, quere entendelo, non quere molestarse. Entón, en Portugal pasa un pouco eso. Nós somos eles ni sequera saben que o galego, que o portugués vende o galego, sabes? que faran o galego mal, joder, sabes? Eu que boca fechada. Claro, pero fala ben o puto galego, hombre. Bueno, en fin. Non, ni sequera o saben, hai unha ignorancia da hostia, que eu alucino cando vou a Portugal. Entón, non teñen a receptividade que podemos ter nós cando ven un grupo portugués aquí haina. Ven un grupo de Madrid aquí, hai receptividade. Ven un grupo de Lisboa, hai receptividade. Vámonos alá, non é a mesma, porque eles teñen que facer un esforzo. O galego non é igual que o portugués. Eles teñen unha cantidad de música increíble. Entón, sabes, pasa eso. Eu, con isto, quero dicir que é o que pasa. Non quero dicir que non hai unha zona na que hai que ir, hai que conquistar, sabes? Pero hai dificultad por eso, porque a peña en xeral somos vagos, punto, sabes? A mí este tema me recorda cando nos empezábamos a facer rap alá no ano 97, cando éramos uns chavales, non? Os 5 talegos. E entón había unha pregunta moi recurrente, non? Dos periodistas, que era: por que facedes rap en galego? Pois a resposta era moi sinxela, non? E decía que non pode ser de outra maneira, non? O sea, que non pode ser de outra maneira. Eu me expreso en galego, me criei en galego. O sea, por que debería eu de facelo en castelán? Por que me preguntas eso? O sea, claro, a resposta era: por que me preguntas eso? Sí, é absurdo, en realidad había unha... Esa pregunta fixeron unha vez a Heavy de Malandrómeda, que é raro que faga entrevistas, pois unha vez nunha escrita lle decía, saleu o tema esta, que me acordo de eso, tío, como se fora ahora. E decía o tío: joder, por que me preguntan a min? Porque rapeo en galego, e non lle preguntan a todos os grupos que rapean en castelán por que rapeas en castelán. Exacto, ¿no? Tal cual, sabes? Claro, así, pase, quedou como a Dios. Absurda. Así. É que realmente... No, sí, eu estou totalmente de acordo, o sea, está claro que é así, pero a verdade que se fai. Mogollón de xente que na súa vida diaria, digamos, pois fala en galego, imagínate, e despois, pois, que a ver, é respetable, a ver, é que decir, ti rapeas no que che sale dos huevos e falas no que che sale dos huevos, tal. Pasa que despois hai uns cambios e tal, enfocados a X e tal, eso xa hai que valorar cada... Habría que preguntarlle a quen fala habitualmente en castelán por que canta en galego. Que hai casos. Hai casos, hai. Esa é unha reflexión interesante tamén. Esa pregunta xa me parecería o mellor máis lóxica. No, oye, tío, ti que na túa vida cotiá falas en castelán, por que cantas en galego? Que con isto non quero dicir que sea algo malo, ni moito menos. Respetable, todo respetable. Pero é curioso, polo menos. Si, no, quero dicir, simplemente tería máis lóxica a pregunta en este caso que a nós que sabes, que falamos en galego todos os días, a non ser que non me entendas. Bueno, pois máis nada, mentre esperamos que Socran conquiste de momento o Estado español, Portugal tamén vai caer, se non saberedes. Valimos, cabrones. Quedades o vivo, quedades cun temiña deles o vivo aquí no Rock in Vila, en Vilanova da Arousa. Entrar, ponta máscara, perigo, zona cancerígena, benvido a Mordor. Antes de entrar, tápate ben os oídos, este rap contamina os teus sentidos. Teño flemas atrancadas a corsa dende fai tempo. Verdes esputos nosientos como estupas fedorentos, me cheiran que tiran pa atrás. Roigan algúns materiais como o arras, peganse como os piores como orellas nos teus oídos. Como fobobos son o seu perico polo vicio. Perdeu o anillo. Levareite ata Mordor, dar unha volta, queda preto en tercera. Pregúntate os de cencernas en crobas, que o que queda? Un burato como o ollo do cudosauro. Non me son cando sopra da baixo cheira carbón, cheira pido de carbón, do cabrón, do corazón da terra media. Cheira de merda. Boa do Rubén fai tempo que os repolos non lle medran. O que medran son os casos de cáncer en orde. Sembran a praga do medo na poboación e temblan. Empresarios políticos eso non interesa. Pensan, por iso non investigan as causas, nin das razóns, as peticións, as queixas da veciñanza. Para que facer un estudio e investigar un foco de infección. Imagínate que verdade, menuda conmoción. Sería ruína pra vida, problemón do copón. Mellor chitón de razón, mellor chitón, xe. Mellor chitón, xe. Mellor chitón, mellor chitón.
Benvido a Mordor. Como é? Benvido a Mordor. Benvido a Mordor. Benvido a Mordor, antes de entrar ponte a máscara, perigo. Zona cancerígena. Benvido a Mordor, antes de entrar tápate ben os oídos. Westerra se contamina. Benvido a Mordor, antes de entrar ponte a máscara, perigo. Zona cancerígena. Benvido a Mordor, antes de entrar tápate ben os oídos. Westerra contamina os teus sentidos. Un mutante calmente demente paranormal. Os meus dedos rematan en taques pa bombardear. Teño un filtro no nariz que me protege dos gases. Nin valla nin muro que me impida que pase. Un sistema de propulsión incorporado no traxe. Cando quero voume de viaxe. Son como unha sombra sen corpo esta noite de corvos. Que carallo fará pola rúa estas horas aquel xorbo? O meu arte vai plasmarse, esfumarse pola rúa tal como veu, tal como súa, tal como creo. Vai suesta lúa meu en forma de arte expreso que penso. Que non me compensa económicamente, pero me compensa un vespo. Chegar a toceo que me fío berrar. Contamino máis que sogarra, dicindo pequenas verdades. Unha emisora humana denunciando realidades. Inda que non me corto, que non me corto. Benvido a Mordor. Benvido a Mordor. Benvidos a Mordor. Benvido a Mordor, antes de entrar ponte a máscara, perigo. Zona cancerígena. Benvido a Mordor, antes de entrar tápate ben os oídos. Westerra se contamina. Benvido a Mordor, antes de entrar ponte a máscara, perigo. Zona cancerígena. Benvido a Mordor, antes de entrar tápate ben os oídos. Westerra contamina os teus sentidos. Bueno amigos, este é o momento para que nos peguemos con moito cariño. Quero ver un pago aí abaixo. Quero ver como carallo vos pegades con moito cariño, vamos. Vente, vente, ven, benvido a Mordor. Ya verás que ven, zona cancerígena. Vente, vente, ven, benvido a Mordor. Ya verás que ven, Westerra se contamina, tata. Vente, vente, ven, benvido a Mordor. Ya verás que ven, zona cancerígena. Vente, vente, ven, benvido a Mordor. Ya verás que ven, Westerra se contamina, tata, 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 tata. Obrigado, moitas gracias, Vilanova. Todo moi bien. Mucha cerveza. Pois de aquí da ría pirou a metade da xente, pero de aquí da ría estivo moi ben. Este creceu bastante dende o ano pasado, creo, e está bastante ben, con hamburguesas vegetarianas. Lo único es que la zona de acampada la deberían cambiar, porque meter aquí las piquetas es como si fuera cemento, y fue horrible, ¿vale? Es como si fuera cemento esta tierra, ¿vale? Estamos aquí con Miguel e máis co Piedra, todos os integrantes de Desequilibrio Mental, a banda que vai fechar o primeiro día de concertos aquí no Rock in Vila. Bueno, primeira pregunta para Miguel, un grupo metaleiro para a xente que lle mola o metal. Non se ve moito, non só a vos, sino realmente os grupos de metal non entran moito nos festivais, non? Si, falámoslo moitas veces no local, eso. Nos vemos que nos festivais, bueno, tenden a programar grupos festeiros, así máis tirando a ska, con metais e tal, bueno, vemos nós que nos mola o rollo do metal, vemos unha pequena ausencia de bandas, pero bueno, sí que é certo que sempre houbo, non? Sempre estuveron aí os Túzaros, os Cornabois, In Vivo, e bueno, ahora están os Golpe Radical, outro día na Pobra montaron tamén un festival solo de metal e tal, e bueno, a ver se ahora pouquiño a pouco se vai abrindo campo para as bandas de metal, non? Tamén no que é o campo dos festivais, non só nas salas. A verdade é que non é o estilo de Desequilibrio, é un estilo cañero, non facedes folk ou ska, non? Un grupo contundente. Eu creo que nós, tíos, temos unha música un pouco rabuda, pero bueno, tiramos sempre os nosos principios foron eses, facer metal, tío, tampouco se pode todos os grupos que fagan o mismo, e bueno, en realidad festivales de metal moitos non hai en Galiza, e bueno, pois o que decía aquí o meu compañero Miguel, agora apostan por nós, tío, e bueno, vamos facendo cousiñas. Creo que o que pensamos tamén nós é que Desequilibrio é un grupo máis de tocar máis ben tirando no inverno, garitos, salas e tal. E de vez en cando pois salimos a algún festival de puta nai como este. Pero, sin embargo, non hai moitos festivais metaleiros, pero Galicia sempre foi un sitio onde houve moita xente, que decir, o metal, antiguamente, polo menos, sempre pegou que pasar, pero realmente ahora baixou un pouco, non? Sí. Ademais, home, eu penso que baixou, a ver, xa desde os 80, 90, metal, heavy metal, había de todo. E nós que facemos metal rural, bueno, chamamos así ao noso estilo, penso que os festivales apostan máis por grupos festeiros porque entran un pouquiño máis
na onda de que lle guste un pouco máis a todo tipo de público. Nós tamén hoxe salimos aquí, vai o público de aquí de Riantes, bueno, son o cabeza, moitos gustará e moitos non lle gustará, pero bueno, entramos tamén, temos esa parte tamén divertida tamén de concerto, non? Bueno, vides co disco que tedes, Os séculos escuros 1, que chivounos aquí antes o Piedra, que nos deu información que realmente é o primeiro traballo dunha triloxía, non? Contanos un pouco como é, Miguel. Efectivamente, nós o que queríamos era sacar traballos curtos para que a xente tamén os asimilara mellor e nos puidéramos centrar máis nas cancións, máis que no que é un álbum de 13 cancións que sempre termina vendo algo máis de recheo, non? Queríamos facer eso, centrarnos máis en 4 temas e que sonaran cañón e tal, entonces un pouco ese foi o punto de partida e, bueno, ao final fomos fiando aí os temas que temos ali no local para buscar un pouco un fío conductor, non? Entre eles teñen todos o elemento da denuncia social, entonces é un pouco o que buscamos, non? Unha triloxía un pouco centrada nesa, no que nós lle chamamos os séculos escuros que a día de hoxe estamos a vivir, tanto a nivel lingüístico como económico, social, bueno, os problemas do día a día, non? Dime quién esté, de qué lado estás. Dime quién esté, ¿dónde vas a llegar? No compran, tampoco venden. Nosotros no. Condenados en suizo. Dime quién esté, de qué lado estás. Dime quién esté, ¿dónde vas a llegar? O que sí que triunfou moito, ou pensamos, nos gustounos moito, foi o videoclip que fixestes alá en Cabo Silleiro, non? Como foi? Realmente foi unha carta de presentación moi boa, quero dicir, un grupo que sí que se sabía del, pero que non tiña moita presencia igual nas redes, e ese videoclip foi como, aquí estamos nós, non? Sí, pois bueno, aí temoslle que dar as gracias a Juan Antepaz, o cantante de Astarote, máis a Miguel, que foron os que fixeron aí o videoclip. Bueno, nosa idea era eso, presentar un tema e facer un vídeo, e é verdad que eles foron os que se luciron aí con toda a cacharrada que trouxeron eles e tal, e despois o sitio era unha pasada, les en internet todo o que foi esa base militar e, bueno, pegaba moito co que queríamos dicir tamén coa canción. E, bueno, agora imos a soltar unha exclusiva para GZ Música, que nada, estamos agora facendo xa que así está, un videoclip novo, tamén con Juan e Miguel, e nada, vai deixar o que fixemos, está aquí, o novo vai estar a anos luz do que xa está feito. Bueno, os séculos escuros 1 xa está dende o ano pasado, hai casi 2 xa no mercado, mas cando ven a continuación, Piedra, cando ven o segundo séculos escuros? O segundo séculos escuros, pois, en principio vamos entrar en estudio sobre novembro, decembro, e temos pensado sacalo en febreiro, que é cando ademais o grupo cumple 15 anos de trayectoria, onde que tampouco tocamos moito, levamos un montón de tempo desde que éramos meniños, pois facendo o que nos gusta e tal. Entón sairá en febreiro, incluiremos, non sabemos aínda, a cifra de temas que van a entrar, vai ser similar, 5, 6, 7 temas a segunda parte, logo virá unha terceira, finalizará o tema de séculos e tal. Temos pensado lanzar un videoclip xa, que case está rematado, como dixo Miguel, e logo tínhamos pensado lanzar como mínimo outro máis, a ver si, bueno, tentamos chegar aos máis sitios posibles ca nosa música, vamos. Moi ben, pois xa sabedes, mentre estamos á espera deses séculos escuros 2, deses novos videoclips, quedes cun tema aquí ao vivo de desequilibrio mental, metal rural, dende a comarca de Compostela ata Vilanova de Arousa.
Faltamos séculos escuros, estamos jodidos, perdiendo todo aquello que nos mantenga unidos. Faltamos séculos escuros, estamos jodidos, perdiendo todo aquello que nos mantenga unidos. Otra volta de rosca, que no aguanta máis, o galego na porta, e o tirano detrás. Detrás. Non somos gando, nin títeres, os que poidades ignorar. Somos persoas, galegos, xente normal, que debe de respetar. Se temos unha identidade, temos que defender. Necesita unha cultura imposta, unha proposta de morte, por culpa dun arte que non debo autoridade. Con toda a culpa o negarnos liberdade. Faltamos séculos escuros, estamos jodidos, perdendo todo aquello que nos mantén unidos. Outra volta de rosca, que aguanta máis, o galego na porta, e o tirano detrás. Faltamos séculos escuros, estamos jodidos, perdendo todo aquello que nos mantén unidos. Outra volta de rosca, que aguanta máis, o galego na porta, e o tirano detrás. Deixádenos con nosotros. Faltamos séculos escuros, estamos jodidos, perdendo todo aquello que nos mantén unidos. Outra volta de rosca, que aguanta máis, o galego na porta, e o tirano detrás. Pelexa por un futuro que de seguir así non será seguro, mais ben escuro apagado, tirando a crudo, mal asado, con un pasado que xa foi olvidado. Isto non pinta ben, dende fai xa tempo, o estado por dentro está podrecendo, é como un cheiro a merda que se che mete moto, ou como un disparo que te pon en cara. Loca por un pobo ceiro, sexas donde sexas, terás tarefas porque as lembranzas, con total se non llegas a la banca, se non llegas pola cuba baixista. Onde andas? Vive tranquilo postrado no teu sillón, esperando a CEO, corriño logo, había que collelo dos pés, colgalo do balcón e a comprobar a ver censura en galego, en español. Queremos facelo todo en galego, como dereito, non como privilexio, porque estamos fartos de tantos recortes, meditan trasticas moi fortes. Queremos a escola en galego, no concello en galego, ir a cagar en galego, a matar de forte con saña, mi parido club con papel feito en España. Deixadenos vivir con oso, deixadenos vivir con oso, deixadenos vivir con oso, deixadenos vivir con oso, deixadenos vivir con oso. Queremos un pobo ceide, queremos un pobo ceide, deixadenos vivir con oso, queremos un pobo ceide, queremos un pobo ceide, deixadenos vivir con oso, queremos un pobo ceide, queremos un pobo ceide, deixadenos vivir con oso, queremos un pobo ceide, un pobo ceide. Ahora un poco cansados de salir de la rave y probablemente nos vayamos a Rianxo a seguir a Daqui da Ría. Otra vez. Muy cansado, con un poco de resaca, pero bien, lo llevamos bien. Tocará ir a ver los conciertos y hasta la noche. No, con esta cara no salgo. Soy de tranquis, vamos a ver cómo se pone el día, a ver si no llueve y a ver. Los perros te persiguen, sigue. Y nada
los mires, te muerden, te maldicen, dicen, no estás triste, la muerte no es tan triste, triste, lo consigues, eterno sueño vives, libre, no puede ya no hasta el final, te persiguen, los perros te persiguen, son sabuesos, dale, huesos a los dos sabuesos, son sabuesos, dale, huesos a los dos sabuesos. Tú lo dices, envidia a los felices, dices, porque siguen riendo en tus narices, sigue, tú decides si mueres o si vives, vives, lo consigues, eterno sueño vives, libre, ya no hasta el final, te persiguen, los perros te persiguen, son sabuesos, dale, huesos a los dos sabuesos, dos sabuesos, dale, huesos a los dos sabuesos, dos sabuesos, dale, huesos a los dos sabuesos, dos sabuesos, dale, huesos a los dos sabuesos. Dale, huesos a los dos sabuesos, dos sabuesos, dale, huesos a los dos sabuesos, dos sabuesos, dale, huesos a los dos sabuesos, dos sabuesos, dale, huesos a los dos sabuesos. Somos Leda Atómica, el grupo de trap que lo está petando ahora mismo. Estamos aquí en el Rocking Villa, tío. Estamos en el... ¿Qué tal, Antón, el Rocking? ¿Guay? Vine hoy solo. Viniste hoy solo. Bien. ¿Y tú, Lois? Yo también vine solo hoy para tocar. Tenemos aquí más... ¿Tú qué opinas? Festival de puta madre, gente. Veniros para el año. Nos queremos quedar a vivir en Vilanova, tío. Es la movida. Sergio, ¿tú cómo...? Bien, bastante relajado, no llegas a un punto en la borrachera que se torna perpetua y entonces el alcohol empieza a emanar de ti o tú del alcohol y llega el momento en el que esto se convierte en la polla. El mejor festival que he visto en mi puta vida, o casi. En este preciso instante se está librando una batalla por colonizar vuestro inconsciente, o lo que es lo mismo, vuestra alma. Quizás nos dais cuenta, porque esta batalla de la que os hablamos es silenciosa y sibilina como una serpiente. Pero si afináis el oído, a lo mejor alcanzáis a escuchar algo. ¡A más fortuna! ¡Más fortuna! ¡Cómprate un iPhone! ¡Cómprate la torre de San Sadurniño! Sácate un selfie en lo alto y míralos a todos bien pequeñitos como hormigas. Transatlánticos de nombres rutilantes os surcan el inconsciente. Os llenan de ruido y hace que os olvidéis de quién sois realmente. Os preguntaréis qué coño pintamos nosotros en esta batalla del inconsciente. Pues bien, no somos ni salvapatrias, ni mesías, ni tenemos goletas poderosas para luchar por vuestra alma. Lo único que tenemos es una chalupa con nombre de mujer inmune al ruido. Y sin permiso, como buenos piratas, trataremos de navegaros. Sexo, muerte.
Seguimos no Rock in Vila en Vilanova de Arousa. Estamos aquí cos Hesga, que acaban de dar o seu concerto aquí no segundo día. Bueno, a xente vai mirar a un temiño vosso vivo, pero para os que non vos coñezan, contar un pouco que facedes. Bueno, pois nós non nos encaixillamos nun só estilo, pero poderíamos definirnos como un rock progresivo, estilo Pink Floyd, tamén un pouco Jimi Hendrix, temos influencias de moitos grupos como eses. O sea que un rock bastante clásico, anos 70, ¿no? Así, que aparte ahora está moi, quero dicir, está saindo outra vez moito, ¿no? Bueno, hai quen di que non pasou nunca de moda, ¿no? Pero vos notades que hai como que a xente que lle gusta máis e que volve a eso de clásico ou non pasou nunca de moda? A ver, eu penso, houve aí o cambio que penso que volveron a empezar con novos estilos, pero que volve a rexurdir, por dicirlo de alguma maneira, e que volve a ter a popularidade que tiña antes, penso eu. Aparte non está mal, no? Que é música boa, que esa música estea de moda é boa, non? Sí, música boa é que demostra a calidade dos músicos, por dicirlo de alguma maneira. É certo. Bueno, para a xente que lle preste, ahora vai mirar o temiña vosso, que lle preste o que facedes, tedes onde vos poden mirar? Hai algún concerto a finais de setembro, outubro, tedes algo xa por aí fechado? Podennos atopar na página do Facebook, Hesga, e acabamos de crear unha canle en YouTube tamén, con un par de vídeos dun directo, e estamos agora traballando nunha maqueta que en 2 semanas ou así tendremos, podremos poñer á venta, supoño que informaremos por redes sociales. E concertiños por aí vai haber, tedes algo xa fechado ou aínda non? Estades tamén con a maqueta e iso estades centrados niso, non? Encambados, bueno, pero aínda nos dixeron hoxe, así que... Está, exclusiva. No, pero por aquí, pola zona, a ver si ahora que temos máis mobilidade podemos ir a Santiago ou a Vigo, así. Pero vamos informando todo por Facebook. Porque vos sodes aquí de Vilanova ou de arredores? De Ribadumia. De Barrantes, Sí. Sí, que queda aquí ao lado. Somos vecinos. E que vos parece que eso non se fai sempre? Que vos parece que o Rock in Vila, bueno, aparte de traer grupos de fora, ¿no? Que tamén está ben que veñan grupos de fora, que aposten polos grupos, sobre todo de xente nova como a vos, e que aposten por traer eso positivo, non? Está ben tamén que o festival que se acerca que tire de vos, non? Eso está moi ben, porque hai grupos locales que ao mellor moita xente non coñecen, pero teñen moita potencia, poden resurxir, é increíble, ti velos e dir, mima, que talento teñen, e ao mellor nin os coñecías. Estes festivales, apostando por a xente daqui, pois sempre saca a relucir xente con talento e grandes músicos. Moi ben, pois máis nada, quedades agora ao vivo cun temiña aquí dos Hesga en directo no Rock in Vila, Vilanova de Arousa.
Con la punta del rabo. Eso sí que es crema, joder.